el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. A RPT que presentou o Grupo Socialista para a súa aprobación na Comisión de Organización é inviable economicamente e organizativamente e hipotecará o Concello a corto, medio e longo prazo. Esta proposta saiu adiante cos votos favorables do Grupo Socialista e a abstención cómplice do Partido Popular, que presumiblemente se levará ao pleno do vindeiro xoves. Antón Louro aproveitou a súa estancia na Estrada para informar que a Comisaría Provincial de Pontevedra poñerá en marcha un servizo mensual de expedición de DNI neste municipio. Este servizo atenderá un día ao mes, nun espacio aínda por determinar, aos cidadáns, quenes poderán obter un segundo día dentro do mesmo mes e no mesmo emplazamento o seu documento nacional de identidade electrónico. Os grupos municipais da Estrada celebraron ás 8 desta tarde unha reunión da Comisión de Facenda, na cal se deu a coñecer a conta xeral do orzamento municipal para o ano 2009. Este documento inclúe, entre outras magnitudes, o patrimonio do Concello, as variacións respecto ás previsións de ingresos e gastos, os resultados do exercicio e o grado de execución real do orzamento. Urxencias Sanitarias de Galicia 061 asistiu a un total de 207 persoas debido a 147 accidentes de tráfico registrados na rede viaria galega durante a Ponte de Todos os Santos, das que 2 faleceron. Si con tu salud no te la juegas, ¿por qué no recuperas el respeto por tus ojos? Federópticos, tus centros de salud visual. Ven al líder en progresivos. Federópticos Fondevila, Plaza Galicia 12, a Estrada.